Bos días. Bos días. Agora sí. Bos días a todos e a todas. Mirade, hoxe estamos aquí no Auditorio do Pazo da Cultura porque teño aquí detrás aos mellores panadeiros de Carballo que nos van facer uns moletos de pan riquísimos. Como que non? A ver. Que pa? Logo, eu hoxe non viña aquí presentar unhas xornadas gastronómicas. No, quen son esta xente que teño aquí detrás logo? Músico, vale, perdón, que estaba mirando a tarxeta para unha cousa que teño mañán. Efectivamente, bos días! O meu nome é Adrián e hoxe vou ser o encargado de presentarvos un placer. Hoxe vou ser o encargado de presentarvos a todos estes músicos e músicas que nos van facer tortillas. Que fan, logo? Ai, mira, quen di que sí? Vale. A de tres decidesme o que fan os músicos, vale? 1, 2 e 3. Vale, tocar, música, tal, perfecto. Pois hoxe imos aquí para aprender como son os instrumentos musicais, uns instrumentos musicais que podedes tamén vos tocar e aprender a tocalos. Onde? Pois mirade, hai instrumentos que ides ver que están nos coles, vale, que son os que chamamos os Orff, depois explicareivos por que ese nome, ou bueno, explico agora, había un compositor alemán que se chamaba Karl Orff, era o seu apelido así, e, bueno, pois, el cría que tocando en conxunto xa desde idades temprás, pois, estaba guai, non? Que a música xa... Sodes moi maiores vos? Sí, vos sodes maiores, pero Karl Orff incluso dicía que os máis petizos, máis pequeniños, incluso ca vos, que se empezaban xa a tocar a música dun xeito fácil, pois lles iba ir moi ben despois no cole a probar todo. E despois hai outros instrumentos que imos ver, non? Hai instrumentos que teñen así unhas cordas máis largas ou máis cortiñas, dependendo de se sonarán máis grave ou máis agudo, que son os cordófonos. Temos outros que hai que soplar neles. A ver como soplades. A mí non me está chegando, vamos, ni unha brixiña. A ver. Ai, agora sí. Hai algúns que hai que soprar por eles, que chamamos os aerófonos. Depois hai outros que hai que petar neles, que chamamos os de percusión. É dicir, hai moitos instrumentos. Pero mirade. Voume subir aquí ao atril do director, mas non está, vale? Depois seguramente me bote. Porque claro, estes músicas que teño aquí detrás, van tocar moitos instrumentos que podedes aprender no cole, pero tamén no conservatorio daqui de Carballo. Entón, durante estas cancións que van ir tocando, poñede moita atención a ver como son os instrumentos, cal vos gusta máis, cal vos gusta aínda máis, porque os van gustar todos e non ides saber cal elixir. E, ao mellor, para o curso que ven, podedes tocar moitos deles. Eles sabedes que música nos van tocar? Van tocar música rock. Conocedes a música rock? Para que non coñeza a música rock normalmente sempre se toca aí con guitarras eléctricas e con baterías, pero aquí temos guitarra eléctrica. Quen dixo sí? Porque é de viño, pode que este por aí por detrás, pero agora ainda non a temos. Hai batería? Alo fondo. Pero que pasa? Que hoxe imos facer música rock con máis instrumentos. Vale, con instrumentos que normalmente non se toca a música rock con ela. É unha música que, bueno, seguramente da época dos vosos avós, bisavós de algún de vos, vale, empezou aí, pero que pasa? Que a música rock mola tanto que, aínda que empezou nos anos 50, máis ou menos, conseguiu chegar hasta os nosos días. Imos ver aquí músicas, imos facer unha viaxe no tempo desde esos anos 50 hasta Antonte. Bueno, hasta hoxe. Hoxe tamén xa é un día histórico, porque estades todas vos aquí para escoitar. E pido un forte aplauso aos alumnos do IES Farga Fondal, a Liga Esquerda de Todo, que tocarán a sección OR, a todos os músicos da banda municipal de Carballo, vale, do Conservatorio de Música, o grupo de corda aquí á dereita de todo tamén do Conservatorio de Música. Un aplauso tamén para os atrás, que está ali a percusión toda, tamén do Conservatorio.
xa temos aos músicos, xa sabemos que música van tocar, música rock, vale? Pero faltanos algo moi importante. Faltanos... Quen vai aquí? Quen dixen que iba aquí? Un director, aparte do cole, é tamén unha persoa que dirixe un grupo de músicos, vale? Sabedes o que fai? O director non é que mande, fai música tamén, ten que saber de música, ten que saber moito, además ten que saber de todos os instrumentos que dirixe. Vale, non sirve con que saiba solo dun. Ademais, el o que fai un pouco non mandar, senón é como un traductor. Vos sabedes que aquí hai moitos instrumentos que uns hai que soplar, outros hai que fretar unha corda, outros hai que batelos, como se falaran distintos idiomas, verdade? Pero todos fan música. Entón o director é o que consigue un pouco traducir entre eles e que todos toquen a maravilla. Así que vou pedir un fortísimo aplauso para o director de hoxe, Paulo Santa! Pois Paulo, vamos vos explicar un pouquiño o que fai. El colle normalmente unha batuta, aí ca man dereita, vale? Eso dai non é para pegarlle a ninguén, é para dirixirvos. E de feito con iso pode facer que toquedes ou que vos empecedes a cantar ao mesmo tempo. Por exemplo, mirade, facede tatara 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 ta. A ver. Vale, pero temos que entrar todos a vez. Eu como non son director non entras todos a vez, porque non vos marquei. Entón el vai facer 1, 2, 3, vale? Atended, 1, 2, 3. Tatara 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 ta, tatara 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 ta. Aquí ainda algo que falla, mirade, faltoume explicarvos unha cousa. El dá a entrada, entrases todos genial, pero tamén, cando fai así, que hai que facer? Pico cerrado. Probamos? Sí, vai vos dar a entrada e nun momento vai vos facer e cando faga así, Pico abierto. vale? Apretamos así os beitos, vale? Entón veña, va. 1, 2, 3. Tatara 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 ta, tatara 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 ta, tatara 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 ta, tatara tatara tatara. Pico cerrado. ¡Bravo! Un fuerte aplauso para vos. Vou abusar un poquinho máis de Paulo, porque claro, un director non só di cando hai que entrar e cando hai que parar, senón que tamén controla as dinámicas. As dinámicas é, por exemplo, eu esta muñeira podo cantala. Ai, que triste estou. Ou que calmado, non? Pero tamén podo fazer tatara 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 ta, tatara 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 ta. Eso todo, consígueo, Paulo. En vez de facer tatara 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 ta, así como se estuvera pasando por aquí, non, consigue tamén que o músico saiba que emoción expresar en cada momento. Probamos? Sí, a ver, Paulo, cos xestos da batuta vai vos dicir se ten que ser máis lentiño, máis melancólico ou máis excitado. Vale, venga, vamos alá. 1, 2, 3. Fuerte aplauso para Paulo e para todas vos. Moi ben. Pois nada, empeza a música e imos empezar cun temiña que ainda que non é dos anos 50, xa facemos un pouco aí esa volta para adiante no tempo, é dos anos 80. Imos empezar con un tema de Miguel Ríos que di bienvenidos, a ver como decides, bienvenidos, outra vez, bienvenidos. E imos ir coñecendo pouquinho a pouco todos os instrumentos, estad atentas. Pico cerrado. Pico cerrado.
Ok, temos acordo, violins, violas e violonchelos. Volvemos co vento, temos as frautas traveseiras e o oboe. E marcando o ritmo, os timais, a percusión e a batería ao fondo. Atentas, ¡Benvidos! Un fuerte aplauso para todas las músicas y músicos. Moi ben, pois seguimos agora así con esta viaxe, vamos hasta os anos 50. Mirade, a música rock foi moi importante porque marcou un cambio no xeito de expresarse, non só cando se tocaba música, senón cando se bailaba. Mirade, antes do rock a xente bailaba agarradiña, calmada, con moita elegancia, o vals, pum ta ta, pum ta ta, pum ta ta. Que pasa? Que chegou de repente o rock e empezaron campare toran tan tan tom pum tan tararura param pam pom tan pum tum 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 tum. A ver como bailades. Tum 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 tarararam pam tum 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 tar param pam turum pa pa pa. Vedes, aí con moito máis flow, swing, sí señor. Entonces, ahora imos cunha das cancións que empezaron con toda esa moda, con toda esa época, vale? Vamos con Bill Haley e os Comets, vale? Que a súa canción Rock Around the Clock. Ides ver ahora como van participar a sección de corda máis a sección de or. E quero que antes de que empece lle deades un fortísimo aplauso e que bailedes moito desde as vosas butacas. Veña que empezo rock!
escoitastes esta canción tiña así ritmo, verdade? Pom, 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 turum. Que marcaba o ritmo? Vale, moi ben, o director. E que instrumento tiña aí de percusión escoitástedes? Aí marcando todo. Cal? Bate? A batería, moi ben. Normalmente estas cancións igual se tocaban con outro instrumento. Nós aquí dixemos, pois unha batería, o surf que teño aquí detrás. Dámosle outro aplauso ao surf. Veña, xilófonos, metalófonos, carrillóns. E tamén lle damos un forte aplauso, voume sentar aquí, a toda a sección de corda que teño aquí detrás. Xa vistedes que era música moi movida na época, foi todo, vamos, foi todo un suceso. De feito, hoxendía tamén non é. Hoxendía tamén se coñece un grupo, non sei se vos sabedes del, os Beatles. Conocedes os Beatles? Mirad, empezamos nos 50, ahora vamos para os 60 e vamos con Obladi, Oblada, que é unha canción moi chula e quería a vosa axuda. A ver, mirade. Temos o auditorio partido en dous. Entón, teño aquí a miña esquerda, vedes? Saludadesme, porfa. Vale, entón vos tedes que dicir, cando faga así, tedes que dicir Obladi, veña, va. Obladi, a ver outra vez. Obladi. Hola, saludadesme á dereita, porfa. Vale, vos cando faga así tedes que facer Oblada, veña, va. Oblada, outra vez. Oblada, veña, entonces vamos a practicar. Atentas, Unha, dúas, tres. Obladi, oblada, life goes on, bro. La, la, how their life goes on. Va. Obladi, oblada, life goes on, bro. La, la, how their life goes on. Última. Obladi, oblada. Ta-ra-ra-ra, na-ra-na-ra-na-ra-na. Outra. Na, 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 na. Vou deixar de cantar e escoitades agora coa banda de música. Un forte aplauso.
que non teñen significado, obladi, oblada, pois nos queda aí na cabeciña, que hoxe veades para a escola de novo para a casa, como obladi, a ver como era? Pois ahora vamos ata os anos 70, onde apareciu un grupiño que se chamaba, bueno, que se chama Led Zeppelin, que toca unha canción que é Starway to Heaven. Van tocar todos, cordófonos, o sea, a zona de cordas, a banda e a parte or. E ademais, aquí o momento este da historia do rock é un momento onde dentro dunha canción parece que hai outras mini cancións e parece que vai todo como se di música increxendo, vai así como da parte máis calmadiña hasta de repente unha canción cun montón de potencia. Entón, quero que lle deades un forte aplauso porque van tocar todos esta canción de Led Zeppelin. Veña, un forte aplauso, a disfrutar!
a todas as músicas, en especial ao saxofón solista e ao oboe tamén un forte aplauso, que estuveron aí un momentiño realmente máxico. Xa vedes, esta canción foi medrando, non? Tocou cas cordas, cos instrumentos orfes, xilófonos, metalófonos, os carrillóns, tensión, emoción, calma, e pouquinho a pouco foi medrando todo, foron se xuntando máis instrumentos, a banda, a percusión, e foi isto collendo unha potencia tremenda. Un dos meus temas preferidos. Pero agora temos que ir camiñando un pouquiño máis adiante. Vamos cara aos anos 70, 80, e voume baixar, porque necesito a vosa axuda. Imos agora, cun tema de Queen. Conocedes a Queen? Mirade, Queen é un artista que conseguiu que o rock tamén fora como un auténtico show, como unha performance, como a teatro, espectáculo. E ten unha canción que di así, vamos a facer con palmas. Vedes morda a esquerda? Tedesme que facer así. Primeiro fajo eu, mirade. Vale, entonces. Vale, e ahora comigo. Outra vez, 1, 2, 3. Vale. Os da dereita, saludadesme. Hola. Vale, vos só tens que facer unha palmiña. Vale, eles facían dos, pero vos só unha. Vos tens que facer. A ver comigo. A ver. A ver. A ver. Seguide facendo palmiñas. Seguide, solos aquí, dereita solo, esquerda, tens que facer dúas, vale, cada un que eu, vale. Perdón. Vou empezar ao revés, mellor. Vamos alá. 1, 2, pam. 1, 2, pam. 1, 2, pam. 1, 2, pam. Seguimos. Queen quería que todos roteáramos. E facía. We will.
sempre está aí. Pero é que a música rock seguiu máis alá. The Queen chegou incluso aos 2000 en manos dun señor chamado Bon Jovi que cantaba It's my life, now or never. Non coñecedes? Bueno, pois ímos a coñecer agora, pero con os instrumentos son tanto especiais. Mirade, vou meter aquí un poquinho polo medio destes instrumentos, porque eu non sei se vos xa tedes algún instrumento preferido ou máis preferido, ou ainda tedes dúbidas de que instrumento vos apetece tocar. Tedes ou non? Mirad, agora estou aquí ondos vento metal, estou por aquí por onda vento madeira, ainda que vedes o xofón que ten así penta de metal e tal, é vento madeira, algún día explicareivolo, vale? Estou por aquí polas cordas fretadas, vale? Pero agora, imos ter a presencia de 3 instrumentos novos que parece cada un vido dunha casa distinta, pero se os xuntamos poden tocar música tamén xuntos. A este tipo de formacións, cando son 3 instrumentiños, como é o caso de agora, vedes que hai como unha guitarra eléctrica. A ver, podedes levantar esa guitarra eléctrica? Un forte aplauso para a guitarra eléctrica. Ainda que vedes tamén que hai un acordeón sentadiño aquí á esquerda, un forte aplauso para o acordeón. Ainda que vedes que hai ali un piano ao fondo, un forte aplauso para o pianista. Os 3 xuntiños forman un ensemble, que é unha palabra francesa para dicir un conxunto, e poden facer esta canción, a de It's My Life, vale? Realmente, se vos fixades, a guitarra eléctrica é moi propia do rock, e de feito, para que sone, hai que conectar ese aparatiño que ten detrás o guitarrista. Mirad, vou baixar un momentiño, porque vedes aí que hai como unha caixiña negra. Vedes? Esa guitarriña está enchufada a un ampli, e a corrente tamén, porque senón non soa, vale? Pero no conservatorio, aparte deste, podes aprender tamén a clásica, vale? Que igual vos sona máis. O acordeón é de vento, vale? É de vento, ainda que non o pareza. É un aerófono, pois mecánico. Que é isto de mecánico? Vedes, ten un fol no medio que a acordeonista abre e cerra, e co aire permite pasar por unha especiña de laminiñas que producen un son. Entón ela, ca man esquerda, vedes que hai uns botonciños pequeniños, vai facendo os baixos, o acompañamento, non? Pum tam tam, pum tam tam, vale? Por exemplo, para unha rumbiña, e co outra manciña ca dereita ten unhas tecliñas como as do piano, vale? Que acabáis facendo as notas. O piano do fondo tamén ten unhas tecliñas así, pero esas non abren unhas láminas para que pase o aire. O piano é un instrumento de corda, o que pasa é que están escondidiñas dentro do piano, e ti cando das nunha tecliña, vai así un martelo cae así en riba da corda e soa, vale? Soa unha nota. Entón, todos xuntos estes instrumentiños do ensamble vamos tocar It's My Life. Un fortiño aplauso para todos eles.
fortísimo aplauso para a guitarra eléctrica, por favor. Un fortísimo aplauso para o piano. E un fortísimo aplauso para o acordeón. Hoxe queda demostrado que a música non ten límites. Calquera instrumento val para calquera xénero musical. Así que, agora, despois deste tema, temos que ir chegando xa ao final. Non me vexo moi apenado, xa quere dicir comer, verdade? Bueno, claro, sí, toda a razón do mundo. Daquela vamos ir poñendo fin a isto. Vale, imos tocar a última canción e van participar todos. A sección de corda, a banda, a sección de instrumentos recordades, xilófonos, metalófonos, carrillóns, vale? E van tocar unha canción outra vez dos anos 80, que é do grupo Europe. It's the final countdown. Acabouse, é a conta final. Temos que marchar xa. Entón, eu antes de nada quería vos agradecer a todas as que estades aquí, todo o alumnado, e pedirvos un fortísimo aplauso para vos, porque estivestes aquí atendendo as mil maravillas, bailando, cantando, saltando. Así dá gusto tocar, verdade? A música sin o baile non é nada. Tamén os profes por traervos un forte aplauso, grazas por traervos estas iniciativas. E vamos de dar un fortísimo aplauso tamén. Vens aqueles señores que están dentro daquela cabina, vale? Aqueles son os que fan que todos os micros funcionen e que os músicos e eu, pois, poidamos falar e que se nos escoite, vale? Así que un fortísimo aplauso tamén para os enxeñeiros de son. E non nos podemos esquecer, pois, dunha parte crucial. Estiveron facendo música todo o día. Un fortísimo aplauso para o director Paulo Sanza e todas as músicas do Conservatorio daqui de Carballo e do Instituto IES Parga Fondal. Estas xuntanzas son unha maravilla. Moitas grazas. Tamén, bueno, grazas ao Concello por deixarnos estar aquí neste auditorio maravilloso. E nada, vamos con esta peza final. Espero que a disfrutedes. É a última, así que a saltar, a bailar e a pasarlo moi ben. Veña, graciñas! It's the final countdown! Yo voy a bailar.